O Grupo Municipal de Teatro de Ribeira interpretará Canción de Nadal na véspera do inicio das festas. A actividade cultural de Ribeira séguese cargando de proxectos relacionados con Nadal. O máis recente será a actuación do Grupo Municipal de Teatro coa obra Canción de Nadal. Será este luns ás 9:15 da noite no Auditorio Municipal, con entrada de balde ata completar o aforo. Trátase dun bello obxectivo que tiña o director do grupo. A obra conta con actuacións en moitos lugares do mundo e este ano Ribeira non será menos. Facer Canción de Nadal parte dos radioteatros que se facían antes, que é algo do que eu son absolutamente fan, e quería facer unha lectura dramatizada, faise en moitos sitios, e Canción de Nadal é algo que se fai en moitísimos puntos do mundo. E, bueno, non quería deixar pasar este ano, é algo que levo moitos anos dándolle voltas, e este ano non quería deixar pasar a oportunidade co Grupo de Teatro Municipal. Entonces vamos a facer unha lectura dramatizada, con escenografía, tal igual, pero unha lectura dramatizada, suaviña, para que antes do día antes do 24, antes das cenas e tal, bueno, pois teñades aí un alivio de... A representación durará aproximadamente unha hora e conta cunha gran interpretación dos integrantes do grupo. Será, iso sí, unha adaptación aos tempos modernos, pero mantendo as leccións que pretenden transmitir a obra orixinal. Ten moitos efectos sonoros, ten hasta ahora creo que levo como 200 e pico pasos de audio, todos os membros do grupo de teatro teñen a súa personaxe, algún incluso dobla personaxes, intentei ser o máis fiel posible aos personaxes que aparecen na obra. Si ven a obra, o que vamos a facer é unha adaptación moi contemporánea. Os personaxes siguen sendo os que son, o meollo da cuestión de Canción de Nadal sigue estando aí, o sea, sigue sendo o mismo, e, bueno, a bondad, e compartir cos demais, e non ser mala persoa, etcétera, etcétera. Eso sigue estando aí.